Losada Diéguez foi unha das figuras máis relevantes dos tempos primeirizos do nacionalismo galego. A súa trayectoria vital nos curtos 45 anos que tivo de vida estivo presidida por un compromiso activo para despertar nas xentes galegas a toma de conciencia e afirmación da personalidade diferenciada de Galicia. Entre a súa inxente laboura, axudou a crear fecundas institucións para facer país nos ámbitos político, cultural e de investigación, como foron as Irmandades da Fala, a revista Nós ou o Seminario de Estudos Galegos. Tamén foi membro correspondente da Real Academia Galega e non hai dúbida de que a súa xurdia personalidade de despertador de conciencias debería ser hoxe máis coñecida e divulgada.